Claudia, ¿qué tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. ¿Qué tal? Bueno, imagino que moi pendente agora xa de como se presenta o ano 2026 e sobre todo en ese novo posto. Agora a nova presidenta do clube que ata o de agora, ata fai nada, 2 semanas, era a actual vicepresidenta. Nada, hasta ahora estaba formada parte da xunta directiva con outro posto, vicepresidenta, tesoreira. Bueno, tiñamos o ano de fin de legislatura, novas eleccións e, bueno, presenteime para continuar aí no equipo e agora, pues, dende a presidencia. Non vai cambiar moito do traballo que fixemos hasta agora, si é verdade que hai caras novas no equipo directivo e pois con moitas ganas e moita ilusión para continuar e facer moito por ese deporte e por o noso club. Un clube, ademais, con moitísima actividade ao longo de todo o ano e que, ademais, este ano celebra o seu 20º aniversario. Sí, estamos de celebración. Tivemos un ano aí moi completo, sobre todo con moitas probas, moitas actividades, entrenamientos e moitos desplazamentos tamén de competiciones fora en Galicia e fora de España, de Galicia e fora tamén do territorio nacional e algúns corredores no territorio internacional. Ha sido un ano moi intenso e queremos rematalo pois ca proba nostra, bueno, pois en Culleredo e aproveitando pois a festa que faremos un pouco de festa para a xente que ven e para os socios. Hemos posto aí alguna cousiña nova, inscripcións máis económicas e gratuitas para os federados, os socios tamén do clube veñen gratis, temos regalos, bueno, faremos un pouquiño a festa despois de 20 anos, pois hai que celebralo. Son moitos anos aí na pelesa. Claro que sí. Bueno, comentábamos antes que esta proba, este trail e andaina de orientación en Ledoño, xa, bueno, Sí, pechou o seu prazo de inscripción, estaba falando eu de que onte. serán sobre 250 participantes, non? Temos 264, máis ou menos, sí. Temos aí alguna petición de última hora hoxe que imos intentar tamén incluir para que non quede nai de fora, pero é complicado porque o tema logístico xa temos cerrado e, bueno, pues, pero moi contentos. Como sempre, ano tras ano sigue acompañando a xente, apoiando o deporte, é un día de festa, celebración, familia e deporte ao aire libre. Co tempo acompañe, é o único que pedimos agora. Esperemos que sí, que polo menos ese xa unha despedida de 2025 por todo o alto, que seguro que así vai a ser, Sí, e xa a pensar despois, tempo teremos para falar do ano que ven. Comentabas antes que aínda que eso é. cambie a directiva, que aínda que cambie a presidenta, máis ou menos o traballo será polo mesmo camiño, non? Sí, non va a haber moito cambio, xente nova para que, bueno, pues, haxa un pouco de relevo, xente que ten ganas de descansar e participar en probas en lugar de estar sempre do lado da administración e da organización, pero o traballo vai ser o mesmo, pensando no deporte, no noso deporte de orientación, nos nosos socios, e que a xente o coñeza tamén e poida pues, cada vez participar máis e pensar nos pequenos, na canteira pouco máis, o sea, na mesma línea. Sí, dicíamos antes que nas últimas probas o equipo, lóxicamente, meten representantes de tanto a nivel aquí autonómico como nacional e internacional. As últimas foron, creo, Sí. en Cangas do Morrazo e tamén en Cáceres. Sí, último ano, bueno, este último mes era o remate da Liga. Na Liga Galega rematábamos en Cangas do Morrazo, ca remudas, que é unha proba sempre moi divertida porque facemos en equipos, en relevos de participantes do noso mesmo clube, con clubes veciños, que a final é unha festa porque é a última proba, Campeonato Galego de Remudas, pero sempre é unha festa. Algún participante do clube non pudo vir porque tiña tamén a competición en fora, era tamén a última proba de Liga Nacional, ademais estábamos aí o clube pendente de se ascendíamos ou non, dependendo dos resultados dos nosos participantes, e conseguimos pois subir, ascender. Hemos pasado de segunda división a primera división nacional, con lo cual para nos é todo un orgullo, en competición a pé, correndo. En competición en bicicleta somos subcampeones españois, con lo cual, bueno, ha sido un ano moi brillante, sí. Bueno, pues por lo tanto, satisfeitos deste 2025, polo menos a igualar ou, se é posible, mellorar o ano que ven. Sempre, como mínimo, pasalo ben e despois intentar acadar os mesmos resultados e se podemos pois melloralo, pois sempre ben recibidos estarán, está claro.
Pois seguimos en contacto. Claudia Oreiro, presidenta deste clube Galaecia Raid, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Gracias a vos e gracias como sempre tamén a Culleredo polo apoio que sempre nos brinda. Moitas gracias. Un saúdo, ata logo.